Que moto máis guapa? É túa? Non, é un agasallo para o meu amigo Sergio. Pois costaríache unha pasta. Non crees. É de segunda mão. Home, bota moito fumo, pero... Bueno, espero que lle guste. Ata logo. Abur. Hola Sergio, que tal o teu cumpleaños? Regalaronche moitas cousas? Un desastre. Regalaronme unha moto cun motor supercontaminante. Chan, unha bici. Genial. Non sabía que estiveras interesado no cambio climático. Sí, eso, o cambio climático. Boas tardes. Moi boas tardes, en que podo axudar? Veño a buscar o móvil de última xeración. Para ser máis exactos, un morrofón. Moi ben, aquí está. Ten moi bo gusto. Este móvil ten cámara de 8 megapíxeles, MP3, videochamada. Por ser vostede, deixocho en 1.800 euros. Non sei, 1.800 euros é moi caro, mais todos os meus amigos teñen un. Moi ben, ata logo. Abur. Boas tardes. Moi boas tardes, que foi vostede outra vez por aquí? Acaso non lle sabéis rentable o anterior móvil? Non, o anterior móvil saliume moi rentable, pero o que busco é o seu novo modelo, un pomposofón. Moi ben, aquí está. É moi lixeiro e ten varias aplicaciones. Ademais, ten unha gran oferta. Agora está por 2.200 euros. É un precio moi asequible. Non sei. 2.200 euros é moi caro. É moito máis caro que a súa anterior versión incluso. Pero está a moda, non? Sí. Levo-me. Moi ben, non me lamentará. Ata logo. Abur e moitas grazas. De nada. Moi boas tardes. Que móvil quería esta vez? Veño buscando de novo un iPhone. Pois este. Esta vez costará uns 3.000 euros, dado que ten pantalla táctil e cámara de 12 megapíxeles. 3.000 euros é un precio desorbitable, mas está a moda. Levo-me. Moi ben, ata logo. Abur. A auga é indispensable para toda a humanidade, así como para todos os seres vivos que habitan o planeta Terra. Enténdese por a contaminación da auga a acción ou efecto de introducir algún material ou inducir condiciones sobre a auga.